As aventuras de Minchi. Minchi, perdiches. Deuche a risa antes. Outra vez, outra vez, outra vez. A ver, vamos. Que non me gañas, dache a risa. Ai, xa sei, xa sei. Agora Non, non. non, mira, non Ai, río. pois espera. Aquí. Ai, xa teño. Este sí. Que non, Minchi, que non me faz rir. Non. Non. Vaya. Non vale. A ti non hai xeito de facerte rir. É que non che é tan fácil facer rir. Xa? As persoas rimos con cousas moi diferentes. Pero, en fin, rir é moi bo. Sabes que rir 100 veces gasta tanta enerxía como a remar ou correr 10 minutos? O que? Se rir é como facer exercicio. Daquela teño que rir moito para manterme en forma. Sí, rir é moi saudable. Vamos investigar máis cousas sobre a risa. Investigamos! 1, 2, 1, 2. A risa. A moitas persoas ilumínaselles a cara cando rin. A risa é moi boa para a saúde, en especial para os músculos de todo o corpo. Os músculos son os tecidos que nos axudan a movernos. Rindo usamos ao redor de 400 músculos. E rir é moi bo para que os nosos pais estean máis tranquilos e en mellor forma. Ollo, porque os bebés, os pais ou os aboiños non son os únicos que rin. Os científicos descubriron que os orangutáns e os chimpancés tamén rin. As mamás e os seus bebés enténdense grazas á risa. Os bebés aprenden pronto a rir, moito antes de empezar a falar. Por certo, Minchi, ti tes cóxegas? Eu? Non. Mira a prova. A ver... Ai, xa. Como que non? Si que tes. Para. Ai. Ai, sí, pois agora vas a ver ti o que é bo, Encántame rir porque senta ben. E fante rir non importa quen. Alegría. Alegría. Veña. Vamos. Azúcar. O sorriso é a mellor vitamina. Alegra os corazóns. É só da bilirrubina. Pero que pasa? Por que ris tanto, Contaxiáchesme. Agora quen non pode parar de rir son eu. Pois, ja. Agora quen non pode rir son eu. Bo. Ja. Bo. Ja. Bah.